Rianxo despide hoxe as festas da Guadalupe. Os rianxeiros vivían onte unha xornada do máis tradicional na que a artesanía e a música tomaron as rúas do casco, convertindo nun auténtico feirón mariñeiro. Isto empezou cun pueblo único exclusivamente dedicado ao traballo no mar. Eu creo que non hai ninguén directo ou indirectamente que non viva do mar en Rianxo. Entón, dedicarlle un día a recordar de onde vimos era bastante necesario. É unha representación da feira antigua, non? De 1900, entón, vimos aquí a pasalo, representar esa fecha e pasalo ben. Bailando, bebendo, comendo, vendo os puestos. E o cuarto ano que veño é a verdad que é maravilla, de Porto Novo veño aquí a pasalo. De Porto Novo? Sí, de Porto Novo. De puerto a puerto. Os que somos mariñeiros vimos de Puerto Mariñeiro a Puerto Mariñeiro. Uns amigos e con unhas amigas de Rianxo de fai 30 anos. E a verdad que isto é impresionante, unhas festas, recoméndollas a todo o mundo estas festas, a verdad que sí. Festóns, un festón. A festa prolongouse ata ben entrada a noite cos concertos de Río de Anxo e os Mercenarios e a verbena amenizada polas orquestras La Favorita e Asia. Hoxe os nenos cobraron especial protagonismo con actividades infantís e a festa da escuma. Xa pola noite os rianxeiros despedirán as festas coa tradicional cantata da rianxeira á luz das bengalas, que como cada ano entoarán miles de persoas.